mitoloxías máis impresionantes do mundo, unha das riquezas mitolóxicas e materiais máis potentes de Europa e máis vivas, pero por desgraza a xente nova, e gran parte da xente non tan nova, non o coñece ni non o valora, debido aos procesos reiterados de aculturación que levamos sufrindo, dende hai moito tempo, moitas veces de forma inconsciente. Coñecemos quen é Zeus, coñecemos quen é Thor, coñecemos quen é Odín, Apolo, pero posiblemente o 90%, ojalá me equivoque, pero o 90% dos cativos que están aquí non saben quen é o Tronante, nin o Home Peixe, nin a Moura, nin a Bella, nin un Xacio, nin ningún destes seres que pueblan a nosa mitoloxía. Este proxecto, estas historias, parten da tradición oral que foi transmitida de xeración en xeración durante centos de anos, ata que, desgraciadamente, nas últimas décadas, un complexo situación que non temos tempo para explicar, rompeuse. Pero agora temos ferramentas para recuperar de algún xeito esa transmisión, a través da escrita, a través do audiovisual, a través dos xogos, a través das, por exemplo, do teatro, das representacións. E o conto que antes era narrado, que esa é a nosa literatura de verdade, a literatura oral, pues agora tamén pode ser plasmado en papel e transmitido ás novas xeracións. Entón, estes contos, futura, esperamos, colección, os contos da Moura, as ensinanzas da deusa, pretenden precisamente visibilizar o valor cultural da mitoloxía, a mitoloxía onde non só é a historia sagrada dun pobo, non só reflicte, dá unha explicación do mundo, senón que ten ensinanzas, transmite valores. E non só que a miña idea, cando empezamos con isto, era recoller aqueles que nós chamamos mitemas, é dicir, aqueles temas propios do mito da Moura, que é o mito máis fascinante, máis importante da nosa cultura, e a través deses relatos que se siguen transmitindo, porque ainda podes ir por aí, falar coa xente, e contanche estas maravillosas historias, pois facelo nunha linguaxe asequible a todas as idades e visibilizar eses saberes e eses valores que teñen estas lendas. Entón, cada conto contará unha destas historias o seu saber, non? Neste caso, o desencantamento, utilizando tamén moita terminoloxía que utiliza a xente cando narra, os grandes narradores que existen aínda, non son nas aldeas, senón tamén moitas veces nos centros de día ou nas residencias que onde están aparcando ese día moitos destes sabios. Entón, neste primeiro número, o desencantamento, contamos precisamente unha historia de valor, de decisión, de superación a que se ten que enfrentar, neste caso, un rapaz cando ten ese maravilloso encontro con unha Moura que ademais habitan en lugares concretos do noso territorio. Eu dixen unha vez que ler un mapa toponímico de Galicia é máis impresionante que ler un mapa del Señor dos Anillos, porque gran parte da nosa mitoloxía fai referencia, gran parte da nosa toponimia fai referencia á mitoloxía, verdade? O importante que é a mitoloxía para nós. E neste caso, pois, a idea que se desenvolvan en lugares conhecidos pola xente, é unha forma de construir a paisaxe de forma cultural. En este caso, este episodio desenvolvese no Outeiro das Mouras, que é, así como se coñece, a un lugar do monte de San Martiño Salcedo, aquí ao lado, que obviamente, como todo o mundo sabe, está habitado por maravillosas mouras que levan aí antes de que chegásemos nós. Así que preténdese esa cercanía na linguaxe, ese achegamento na propia paisaxe mitolóxica que narra e eses relatos que podes ler aquí, pero que os podría contar a tua avó, ao teu avó, ou un veciño, se tiveses a paciencia e a sensibilidade para entender o valor que teñen estas historias, non? Que non son contos de vellos, nin son historias fruto da ignorancia, nin da superstición, sino que son historias sagradas que falan do que fomos, do que somos, e esperemos que podan seguir falando do que podemos ser no futuro. E eu agora vou mirar o reloxo para ver se me pasei ou non me pasei. Ainda podo seguir largando 4 minutos máis, se queredes, antes de darlle paso ao meu compañeiro Miguel Peralta, que falará desa gran creación. Unha das cousas que pensamos, eso foi idea de Judith, é que o libro non está pensado exclusivamente para os máis cativos, sino que está pensado para todas as idades, non?
e tamén para a xente maior, que pode ler ou que se lle pode ler estes contos e identificarse con esos relatos que levan toda a vida non só escoitando os seus antepasados, senón transmitindo tamén aqueles que teñen oídos para escoitar. Así que ese foi un dos retos, non? Facelo comprensible a todo o mundo, facelo dende unha perspectiva, en algúns casos, máis actual, porque a veces nas lendas tradicionais a forma de transmitir os saberes, os valores, pois hoxe en día que vivimos neste mundo tan repugnante e todos tan sensibles, co papel tan sensible, pois chocan un pouco, non? Sabes que se coman alguén e o tiren ao mar, pois ai, que se poden traumatizar os nenos, tal. Logo disfrazámonos de psicokillers e de asesinos en serie con motosierras para leválos ao colexio a celebrar o Jalopín e estas cousas, pero claro, contar as historias como se contaban antes a veces é un pouco difícil. Así que tiven que venderme e adaptar un pouco o discurso para que non fose tan traumático para as mentes dos papás e das mamás, porque os nenos non teñen ningún problema para entender realmente como funcionan estas historias. En todo caso, intentamos manternos o máis fiel posible a como son as historias e como se recollen. Obviamente, non son transcripciones literais do relato como te conta unha persona, senón que hai unha parte de creación literaria pues, para narrar unha historia completa e espero que sexa do vosso interese e que o leades vos, que o leades os máis cativos, os máis bellos e que a raíz desa lectura desperten todos nós o interés por escoitar de viva voz estes relatos, porque temos un país cheo de historias, de relatos e de paisaxes maravillosas que están aí para explorar máis alá de visitar o Carrefour ou ir o domingo a Coruña, os grandes centros comerciais que temos no país.